benvidos a este primeiro capítulo de visitas guiadas por Berlín. Aí diante podemos ver dous típicos turistas, pitan as curvas. Dous turistas en Berlín coa bicicleta. Que eu non entendo como lle deixan a xente as bicicletas así porque sí, porque vamos montar unha que mi madre. Ahora estamos polo Tiergarten, que é unha gran avenida, como se pode observar, que une o que ven sendo a porta de Brandenburg con un pirulí de cuyo nombre non me acuerdo, que é onde se fai a Love Parade, a festa esta tan grande que hai aquí que se xuntan 2 millóns de persoas. O que pasa que está a tomar polo cu de aquí o pirulí ese do chisme, Ahora mismo podemos ver como os dous turistas galegos perdidos en Alemania saludan a cámara. Mirade de non mirar moito para atrás que vai xente diante. A ver, para calcular mal, pensei que estaba máis cerca, chico. Vamos a facer unha breve pausa, e logo se continuamos con guías turísticas por Berlín número 2. Continuamos con este número 2 de guía turística de dous galegos perdidos en Berlín. Bueno, 3, que vamos a ver ahora. Espera, teño que acelerar. Quieto, chico, opa aí. E ahora sí que estamos chegando ao que ven sendo ao que ven sendo o pirulí donde se falla las paredes. Aquí hai un gay, ya podemos observar. 2. Hai que me dar risa. Aquí, señores, isto é o centro do universo. Vamos a dar unha volta rotonda para que se vexa no vídeo. E podese subir, pois podemos probar a subir ao pirulí. A bicicleta. A bicicleta. Subimos coa bicicleta ao pirulí. Bueno, chicos, vos deixo hasta o episodio número 3 das aventuras de dous galegos ou 3 perdidos en Berlín, amigos. Cousa bonita, chico. Bos días pola mañá, compañeiros, e benvidos neste terceiro episodio de As aventuras de dous galegos ou 3 locos perdidos por Berlín. Ahora imos camiño de desayunar. A ver si se ve. Aló arriba. Acabamos de quedar con Ben, recén chegado das terras dos cangarús e dos cancodrilos. Nos imos esperar un bon desayuno para aguantar todo o día o ritmo frenético destas locas aventuras de dous galegos ou 3 en Berlín. Vaya. Roendo que es un vídeo. Hola amigos, benvidos ao número 4 destas locas aventuras dunhos galegos e un australiano, neste caso tamén, perdido en Berlín. Estamos having the breakfast na parte de arriba de toda a TV Tower, que é unha torre moi grande que fixeron os rusos para facerse os rusos, máis que nada, e como centro de comunicación de tal. Esto, como vedes, está moi alto, 206 metros de altura por aí, ancho uns desayunos bárbaros, chico, e ademais vai girando, entonces podes ver todo Berlín así nun momento. Bueno, pois vai desayunos bárbaros, mira pa aí, que barbaridade, chico. Bueno, ata o número 5 desta serie de aventuras locas. Pero vas no 5, sí, seguro. Sí.